Compañeras e compañeiros e amigas e amigos todos que estades aquí, ou seña, compañeiros non formalizados en canto a inscripción en Conto Irmandiño, pero que evidentemente sodes compañeiras e compañeiros nosos. A miña intervención neste momento é para transmitirvos o que a coordinadora do Encontro Irmandiño pois ten elaborado na perspectiva desta Asamblea e en función de cal fose a dinámica que esta Asamblea adquirise nas intervencións a respeito do interrogación que se formulaba na Asamblea. Chegados a este momento, a impresión que temos é que efectivamente as intervencións van primordialmente, casi exclusivamente, na liña de que non hai unha resposta posible de continuarmos no BNG, que non é verosímil que se poda lograr os obxectivos da regeneración do BNG dende dentro e que, polo tanto, habería que saírmos do BNG, saírmos colectivamente, como se dixo, para empezar como Encontro Irmandiño e incluso de xeito que midamos ben os tempos, acompasemos para poder ter en conta dinámicas que están arredor de nós ou na proximidade de nós, se o de arredor pode dar a impresión de que nos consideramos o centro, que non o somos. Entón, hai dúas posibilidades agora, que a de que vayamos a unha votación de inmediato ou que o que na mesa, en vista da dinámica que se produciu, parece que é máis propio que sometamos a vosa consideración unha proposta de resolución que recolle o que parece que ser o sentir maioritariamente expresado e que, polo tanto, despois diso, procedamos a votar a proposta de resolución que leva implícitamente, polo tanto, aparellada a resposta á pregunta que se plantexaba nesta Asamblea. E despois haberá que preguntarvos, e farase dende a mesa, si para esa votación estades conformes en que se faga a man alzada coas tarxetas que se distribuíron a todos os militantes membros do Encontro Irmandiño ou si preferides que se faga en voto segredo en urna, porque, aínda que non temos moitos recursos logísticos, sí que temos previsto a hipótese, por lo tanto, poderíase facer votación en urna. Pero o primeiro que vou facer, por lo tanto, é proceder a dar leitura a esta proposta de resolución. E resérvome, eso sí, unha intervención final para despois que teñamos votado, porque non sería congruente nin correcto facer o que debo facer ao final, facelo agora mesmo. A proposta de resolución di o seguinte: a 13ª Asamblea Nacional do BNG reflectiu que existen no nacionalismo a día de hoxe dous modelos organizativos incompatíveis. O representado por APU-UPG, que se impuxo por unhas dúcias de votos, e o orixinario do BNG, que con diferente entusiasmo apoiamos ou aceptamos todas as demais xentes co novo proxecto común. A nosa prioridade é manter activas e militantes ao maior número de persoas nacionalistas na crítica situación na que se atopa o noso país baixo as políticas aniquiladoras da dereita que hoxe ocupa todas as instancias de poder que actúan sobre Galiza. Non podemos permitir que se desactive unha parte importante do nacionalismo, as persoas que xa están fora e as que aínda estivemos até agora dentro para darlle unha derradeira oportunidade á regeneración do BNG. A fractura do nacionalismo até agora integrado no BNG é actualmente irremediável. Por iso, non hai xeito de concibir unha continuidade nunha única organización que non mande para casa a metade da militancia.
non é bo para o nacionalismo no seu conxunto, nin para avanzarmos cara a un futuro mellor para Galiza e a súa cidadanía, seguir a gastar enerxías en confrontar na convivencia interna e nas súas relacións coa sociedade dous modelos organizativos diferentes. Nesta situación, a saída é o reagrupamento do nacionalismo que sente que o BNG xa non é a casa común nunha fronte ampla inspirada en principios similares aos que deron lugar á creación do BNG na Asamblea de Riazor, acaídamente axustados ao contexto actual e enriquecidos coas experiencias dos movementos cívicos e sociais antisistémicos e altermundistas e coas novas formulacións políticas xurdidas nos últimos lustros. Unha fronte ampla que tencionamos compartir cun bo contingente da base do BNG, con outros grupos, con moitas persoas independentes e con moitas cidadás e cidadáns que foron alonxándose do BNG nos últimos tempos. Dado que a ruptura xa existe de feito, temos que propoñer unha xestión da separación en Avinza e sobre as seguintes bases. 1. Asumir ambas partes que a unidade do nacionalismo segue a ser un obxectivo estratéxico compartido, pero que neste momento non se pode dar dentro do BNG. Hai que recoñecer a realidade dos feitos. O nacionalismo está dividido en dúas metades e só a partir diso podemos establecer a unidade de acción na defensa do país na medida en que se recupere a confianza perdida. 2. Adicar as enerxías do nacionalismo a combater as políticas antisociais e antigalegas do PP e non aliortas entre nacionalistas para non rachar nada útil na defensa do novo país. Grupos municipais onde hai convivencia e un traballo alrededor dun programa apoiado por unha parte importante da cidadanía, asociacionismo de base, movementos sociais, defensa da lingua, etc. En consecuencia, a Asamblea Nacional do Encontro Irmandiño, e aquí veñen os puntos que someten a parte dispositiva ao acordo, a Asamblea Nacional do Encontro Irmandiño acorda 1. Facer pública a nosa consideración de que o BNG saído da 13 Asamblea fai inverosímil a rexeneración dende dentro como casa común de todas as xentes nacionalistas e adoptarmos a decisión de renunciarmos a militar nel. Dous, construirmos conxuntamente con todas aquelas persoas que estean a prol dunha nova organización política desas características unha fronte ampla nacionalista, plural e co centro de gravidade na esquerda. Este é o segundo. Tres, proceder a propiciar a converxencia de todas as persoas que así o manifesten, nomeadamente as que partillaron connosco no BNG a defensa da tese dun novo proxecto común para a refundación e rexeneración do BNG e que desexen acompañarnos nesta tarefa urxente. E, finalmente, cuarto, un acordo de carácter operativo de método, facultar a Asamblea, facultar á Coordinadora Nacional do Encontro Irmandiño para xestionar co BNG a separación en Avinza, preservando a unidade de acción tamén nos espazos da representación institucional na medida que for posible. Isto é todo. De todos xeitos, eu, se a mesa me dá o permiso, quería facervos unha consulta verbal. Dado a reacción que se está a producir a medida que eu fago leitura dos pontos que se queren someter a votación, pois está claro que hai un método de votación excepcional, pero que en determinadas circunstancias pode dar que pode ser, si ninguén está en contra,
abonda con que unha persoa queira exercer o seu dereito de outra maneira, pero que é a aprobación por aclamación. Membros da coordinadora. A coordinadora, por favor, que suban. Máis por cortesía que por outra cousa, non quero, non debo e non podo deixar que remate esta asamblea sen dirixirvos unhas palabras. Pero prefiro que sexan poucas, o máis claras posíveis, pero poucas palabras. Porque o que nos compre, e quero saudar a compañeros e compañeiros que están entrando de Máis Galiza, pois ben, primeiro de todo, en nome do Encontro Irmandiño, e non só da coordenadora, senón desta asamblea que acaba de tomar a decisión unánime que todos sabemos, quero dar a benvinda e agradecer moi de todo corazón a presencia, a aceptación do convite a estar presentes nesta clausura de compañeiros e compañeiras coas que levamos
estreitado unha colaboración cada vez máis diáfana ao longo dos pasados meses e moi especialmente no treito final do proceso da 13ª Asamblea Nacional do BNG. Carlos Aymerich, e Xoán Bascuas, ambos de Máis Galiza. O compañeiro Mosquera, secretario do Partido Nacionalista Galego. Non podo por menos de render homenaxe de memoria entrañável a quen foi o secretario xeral do PNG durante moitos anos, artífice da súa integración no Bloque Nacionalista Galego nos primeiros anos 90 e absolutamente leal ao proxecto común mentre viviu, que era Pepe Rodríguez Peña, José Enrique Rodríguez Peña. Lémbrome, nos xantares que se facían nunha casa determinada da Rosaleda, que daquela era un lugar onde se rexeneraba día a día un segmento moi importante, un lóbulo moi importante do cerebro colectivo e mesmo do corazón deste país, pois don Ramón Otero Pedrallo, cando de postre se facían natillas, que as facían espléndidamente, non nos facía a ama da casa, facías unha cociñeira, por eso eran tan boas. Sempre o traballo profesional é máis excelente. E a don Ramón puñanlle non unha copa normal, puñanlle unha copa triangular, cónica, perdón, pero que tiña ese tamaño perfectamente. E don Ramón papábase, con esa idade, ao final dun xantar, papábase as natillas. Algún tempo, algo máis tarde aínda, polo tanto xa don Ramón tería algún ano máis do que teño agora, non xantar da editorial Galaxia, cando se facía a xunta de accionistas, a xunta xeral de accionistas, sabe que iban unhas cuantas persoas que a súa vez eran as claves de todo a rede de accionariado reducido de Galaxia, e facíase un xantar no Castro. Sempre acudía don Ramón. Pero un ano determinado, don Ramón Otero Pedrallo veu, a min puxeronme a súa beira, pero que foi convidado Aranguren, os máis vellos, recordadedes quen era Aranguren, o catedrático de ética, que foi expulsado, privado da súa cátedra, por Manuel Fraga Iribarne, en aras da glorioso movimento nacional despois de extinto movimento e cando era simplemente un paralítico absolutamente incapaz de darlle movimento de ninguna caste. Bueno, pois, durante o xantar, don Ramón e Aranguren empezaron a falar, a palicar, a latricar, pero digo mal, porque en realidade o Aranguren, que é un home de moi poucas palabras, extremadamente tímido, con moitísimo talento, pero de poucas palabras, era don Ramón quen falaba e Aranguren que prácticamente asentía. E nun momento determinado, don Ramón Otero Pedrallo lle pero
Usted tivo entón de profesor no instituto, alá polo ano 20, máis ou menos, a un individuo que se chamaba non fulano de tal. Pois sí, efectivamente, tiven ese, era profesor meu. Sí, e usted como sabe? Sí, claro, porque eu sei. E ademais, fixeranlle uns ripios satíricos que decían pum, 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 pum. E don Ramón dicíndolle, reeditando, pois non sei se 60 anos ou 50 anos despois, os ripios satíricos que dedicados ao que fora profesor de Aranguren no centro escolar de segunda ensinanza. Pero que a todo isto chega ao camareiro, os postres, e ven co anís e o coñá. O anís para as señoras e o coñá para os cabaleiros. E pasa, don Ramón estaba en plena, e chega o camareiro, pasa por detrás de don Ramón, e vai ofrecer coñá, casi pasa de largo, pero dille, usted quere un coñá? E don Ramón, sí, e sigue con Aranguren. Sí, por suposto. Vai o camareiro, poñe unha copa de coñá, o camareiro marcha, e don Ramón volve rapidamente e dice, doble, por favor. Se vos digo isto, que se me ocurreu sobre a marcha, é polo que decía antes, non? Eu síntome absolutamente fora da miña idade, non? Pero ao mesmo tempo son moi consciente dos tacos que teño en riba. E que non son don Ramón Otero Pedrallo, cousa que tamén me conviría recordarlle a Manolo Foxo pola mención que fixo nunha intervención na última Asamblea Nacional. Pero sí que así como hai aínda moi poucas semanas, moi poucas, na fase final de elaboración da alternativa conxunta a prol da recuperación dun novo proxecto común, a refundación e rexeneración do BNG, onde finalmente conseguimos demostrar que podíamos, respetándonos recíprocamente, facendo recíprocamente concesión sobre posicións iniciais, podíamos con Máis Galiza, podíamos co PNG, podíamos con segmentos de independentes que non están nin un lado nin un outro, podíamos chegar a articular unha alternativa que tuvese como peares uns postulados políticos previos a calquer paso a dar adiante no BNG, que era ese documento, e unha candidatura que representase ese amplo espectro plural. Nesa fase, saben os meus compañeros do encontro que na coordinadora eu dixen que non sería unha persoa responsável se non explicitase que eu non sabía se disporía da enerxía indispensável para asumir, en primeiro lugar, encabezar a candidatura en canto á portavoacía nacional do BNG e, en segundo lugar, traballar, se saía elexido, con esa alternativa para levar adiante a rexeneración interna e todo o que demais que perseguíamos. Moitísimo menos aínda, tiña seguro que en caso de que eso non fose adiante, eu dispuxese da enerxía indispensable para tamén participar, contribuir a abrir unha nova andaina, unha nova singladura, que é o que acabamos de dicir hoxe. Eu estou ao voso dispor, dentro das miñas posibilidades, pero eu non teño vocación de líder, e ainda menos, por suposto, de caudillo. Non quero ser secretario xeral de nada. E a miña disponibilidade plena para algo fundamental. Se a autoridade moral que eu conservo vale, pois pola ao servicio de que efectivamente nos poñamos dende mañán mesmo a traballar en darlle forma, ir construindo dende abaixo e de todos os recantos da sociedade que son merecentes de confianza en canto á súa identificación con distintos ángulos e distintas visións no proxecto dunha frente ampla, poñérmonos a trabalhar seriamente porque o reto é enorme. E aí contades comigo
absolutamente. Agora, iso pasa tamén por un par de cousas que quero deixar ben explícitas. Unha, de que fagamos o necesario para promover os liderazgos que están opacados e esmagados, obturados os vieiros para que emerxan. Obturados pola nomenclatura. Durante o proceso de combate cívico que significou as mobilizacións, aquelas extraordinarias, por mor da traxedia, do desastre do Prestige, todo ese movimento de nunca máis, polo país adiante, eu comentaba con compañeiros en distintas comarcas onde había actos, sempre comentaba con compañeiros e compañeiras que eu en cada lugar descubría líderes dos que ninguén sabía. Líderes no sentido propio da palabra, é dicir, personas que encarnaban, eran capaces de expresar e comunicar un pensamento colectivo, unhas ideas colectivas e unha dinámica colectiva, e de darlle sentido en canto a comunicación. Eso é un líder, máis nada, no resto é a cidadanía que decide, sempre teñen que ser decisións democráticas, é dicir, de base, nunca por arriba. E aquí mesmo estou seguro de que hai moitas persoas entre vós que teñen estas características, a distintas idades. O liderazgo, a renovación non é unha cuestión de idade. A renovación é unha cuestión de renovar o coco colectivamente. É remozamento. É reconsideración de que a realidade muda e hai unha dinámica histórica, temos que ser capaces do que sempre levo insistido, de percibirmos e sermos congruentes co presente como historia. E non só vivir da historia do pasado e de pensarmos no futuro. É o presente o que está facendo a historia. E aí é onde temos que ser capaces de ver as cousas. E iso sí que é auténtica renovación. Esa é unha cuestión indispensável, que é precisamente unha dos motivos primordiais, das cosas primordiais da esclerose e da gangrena existente no BNG actual. Cando o aparato circulatorio se obtura, se cadra por comer demasiada caza, como lles pasaba aos Tudor do tempo de Enrique VIII, a gota fai estragos e deriva en gangrena. Unhas causas primordiais era esa ou esa, e esa obtura os condutos polos que o descoñecido, descoñecida, pero que é un polo, poda ir para arriba. A nomenclatura, hai que acabar con as nomenclaturas, e xa que non podemos abordar o proceso de acabar con a nomenclatura que hai dentro do BNG, que ademais é quase unha xerontocracia, só que xerontocracia de a partir de 40 anos para arriba, pois, porque un problema de neuronas a edade, non é outra cousa, pois, en cambio, nós temos que ter claro o que acabo de dicir. Segunda cuestión, aínda máis importante. Eu recordo, e o digo agora que están aquí presentes, tanto Mosquera, como Bascuas, como Carlos Aymerich. No episodio, na peripecia final da 13ª Asamblea, entre a votación, dar os resultados da votación primeira e a apertura do proceso da votación de desempate, reunidos todos, foron momentos moi emocionantes, moi conmovedores,
todos os que estábamos, todas as xentes que participábamos nesa candidatura plural como un abano moi aberto, e non só a mocedade, a que nunca lle agradeceré bastante as vitaminas que me inxectou en poucos momentos, todos reunidos, eu dixenlles, o que fixemos, nós non o vemos como unha fórmula e un expediente circunstancial para tentarmos vencer na Asamblea do BNG e podermos abordar a regeneración interna. Nós vémolos con vocación de consolidación como unha fórmula de colaboración plural que poda servir para facermos camiño xuntos e xuntas e abrirte as portas a todos os sectores que están aparentemente moi lonxe, pero máis perto de nós que os que acababan de votarnos en contra dentro da propia Asamblea do Bloque. E isto quero repetilo aquí. E o fago dende o máis escrupuloso respeito á soberanía de decisión de cada individuo e de cada grupo colectivo, sexa unha simple corrente non formalizada, sexa unha forza política organizada, ou sexa o que sexa. Por lo tanto, con absoluto respeito á soberanía de decisión, á independencia de decisión e aos tempos que cada quen escolle ou que a cada quen lle veñen dados, indicados ou ás veces quase forzados por variables dinámicas tanto internas como externas. Pero iso non obsta para que reitere, insisto, o que dixera naquel momento aínda ali na feira do gando de Amio. E finalmente, e vou rematar, eu creo que podemos dar lugar a que a partir dunha fractura, dunha rotura en dúas metades ou en un tercio, 2 tercios, dame igual, dunha organización, dunha frente como o BNG, iso que se dixo dende esta tribuna por algunha das persoas de que hai que ter moi en conta que nestes casos na política a aritmética varía porque a suma multiplica e a resta divide. Isto non funcione desta vez no noso contexto histórico específico e no noso contexto nacional específico e social o pobo e a nación galegas. E quero aclararvos por que penso así. Bueno, en primeiro lugar, porque o noso propósito non é construir un BNG bis, nin construir ningunha fórmula de partido, fose o PSG de outrora, a esquerda galega de outrora, o que queirades, senón que é o intento de construir algo de novo deseño, como dixen na primeira intervención, como se ten dito en intervencións de enorme lucidez aquí, e que, polo tanto, que son perfectamente, é un deseño que permite funcionar e operar en relación coa sociedade, en relación coa cidadanía merecente tal nome, coa cidadanía exercente como tal, na cidadanía activa ou activable, dunha maneira completamente distinta á maneira en que operan as formacións de deseño político convencional. Segundo, porque non imos estar prendidos na dinámica do aparato de poder do Estado que tira en dirección inversa a dinámica da sociedade civil e da cidadanía. Non imos estar. Non imos estar de entrada e temos que ter moi claro que é un principio básico de orientación do noso labor.
non se pode deixar atrapar polo muiño de papel que son hoxe a dinámica da política institucional que vai en dirección inversa a que van os dos 15M, a que van o movimento do financiamento tal, ao que van os movimentos cívicos sociais, ao que van os movimentos políticos na periferia do sistema, que nos dan exemplo todos os días. E iso non significa, de ningún xeito, restarlle relevancia, importancia e interés, polo tanto, a presencia nestas institucións. Non en absoluto, pola contra. Simplemente saber que se están esas institucións é para catapultar aí o que está na sociedade, para que a esquerda social se catapulte na esquerda política, e nas institucións políticas, e que sabemos que son trapalleiras. Eso tiño mo claro o bloque dos anos 80 e así subiu como espuma electoralmente. E saímos do veto. Hoxe non podemos, díxeno antes, non podemos reproducir o símil do Venega. Ten que ser outro diseño. No documento que acabo de ler xa hai unha indicación de suxerencias, pero que fan clara referencia a que aprendimos moito dende os zapatistas ata os foros sociais todos, ou aprendimos moito da rebelión e a revolución social que supuxo en Bolivia, a emerxencia das nacións indígenas como protagonistas dun país que lle roubaran. Aprendimos moito tamén da maneira de facer política o Partido dos Traballadores, o PT brasileiro, moi distinto, e a maneira incluso de facer política de goberno, o seu goberno, que fixo política socialdemócrata, pero de antes, e que preservou a soberanía do país, e que ten sombras, todo o que queirades. Aprendimos tamén de aí. Aprendimos do Frente Amplio uruguayo, especialmente do Frente Amplio dos segmentos que conseguiron poñer ao Pepe Mújica, o Tupa Mújica, na presidencia da República. Eu dicíalles a xornalistas, aí xa, pois cando foi Tabaré a toma de posesión como presidente, aínda non era Mújica, na legislatura anterior, a volta da nosa presencia como delegación do Bloque de Participación nesa toma de posesión, decía xornalistas españois, uns galegos, outros, imaginádevos o que pasaría neste país, Estado chamado Estado Español, España, como queirades, pero tamén imaginades o que significaría de mutación de tantas cousas que un militante de ETA chegase a presidente do goberno español, ou que un militante de ETA, dos de antes, chegase a Lendakari de Euskadi. Pois eso é o que pasa cos tupamaros en Uruguai. Eso é aprender, porque é unha cultura política diferente. Eso é o que dá lugar á vergoña de que está acontecendo coa podremia da magistratura, que era obra de teatro italiano, corrupción no Palacio de Xusticia, ten má vixencia que nunca hoxe. En contraste co feito de que, tanto na Argentina como en Uruguai, aprobáronse leis que aboliron a impunidade dos fascistas, dos golpistas, dos xenocidas, e aquí é o contrario. Imaginades iso. Esa cultura tamén temos que aprendela. E quen ousaría calificar de morno, de apoubigado ao goberno brasileiro presidido durante 2 legislaturas por Lula,
por ser simplesmente socialdemócrata no sentido propio. Cando estamos nunha Europa e nun Estado español onde a traballadores que leven X anos traballando os podan despedir e xa nin siquiera 40 días por ano, 20 días por ano. Ao final é mellor que instauren legalmente a esclavitude, polo menos o amo ten que mantelos vivos. Aquela película de Fernando Fernán Gómez, fabulosa, onde, de aí ven anos, onde el se vendía, era abogado, se vendía como esclavo, vendeuse como esclavo a un individuo, porque dixo, agora o que pasa é que me ten que manter. Pois, cos traballadores non, os amos trátanos como esclavas, pero logo nin xubilación, nin despido, nin indemnización, nin paro, nin centellas vivas. Nesta situación, onde está o inimigo? Están os disidentes discrepantes de la UPG dentro del bloque. É esa situación? Entón, precisamente, non imos tampouco incurrir na recíproca. A traballar, a sair da ría e navegar en mar aberto. E o bloque que faga o que lle pareza. O que lle pareza. Isto é o noso traballo. Adiante.